Segundo explicou o propio alcalde Manuel González, esta comisión está pensada para a modificación do Plan Xeral de Ordenación Municipal e así dar resposta a unha bella demanda do Concello, como é a dotación de chan industrial. Outros tiñan unha circunstancia que é que temos un plan xeral, pero non temos chan industrial porque unha sentenza judicial no seu momento tumbou, digamos, a localización que estaba prevista para chan industrial. Un dos nosos promesas, por así dicilo, antes de chegar ao goberno e agora mesmo é un compromiso que adquirimos é justamente modificar o plan xeral para dotalo de unha zona que poida ser chan industrial e no futuro albergar aí unha zona, un polígono ou unha zona onde as empresas de Outes e as empresas de fora podan situarse. O Concello xa baralla varias localizacións para poder emprazar ali o futuro polígono. Propostas todas elas que lle foron presentadas con anterioridade aos empresarios do municipio. Como paso previo, digamos, a crear esta comisión foi poñer en común cos empresarios estas posibilidades. O que eles nos comentan é que justamente aprecian a importancia de que o lugar estea ben comunicado, por tanto que estea o ben cerca da estrada da Xunta de Galicia, da Nacional, ou ben e ademais que teña servizos, non? Que teña servizos. Por tanto, parece que se inclina máis tamén ao mundo empresarial cara a zona máis cercana a Serra de Outes, ao Cruceiro Erro, e aí é onde agora temos que os partidos políticos chegar a acordos e polo ben do Concello para, xa digo, empezar cambiando e modificando o plan xeral e no futuro poder albergar ali un polígono industrial. O alcalde explicou tamén que a proposta mellor valorada seralle remitida á Xunta de Galicia, co fin de iniciar xa os trámites necesarios para leválo adiante.